Eloi desde a Coruña. Pois empezo esta ristra de audios por se ao final sale algo. Propóñome ir á segunda parte do segundo día do Festival de Podcast en Maniños, Fene, sábado 22 de novembro de 2025. Xa vos irei contando que sesións hai, pero, entre outras cousas, hai un pequeno concurso do que solo conozo, ou, bueno, solo teño oído as das Women's Planers e hai unha mesa, hai dúas mesas, mesas redondas, algún obradoiro, que creo que non chegarei, é unha charla da alcaldesa. Irei vos contando se isto sae para diante. Boas, Eloi. A verdade é que tal vez estou como a ti en canto a xente que conozo, xente que non conozo do cartel do Festival de Podcast. Bueno, ao final entereime moi tarde de que existía eso e non me encarta ir, pero xa nos contarás que tal, se paga a pena pois meterémolo nun curtas dedicado. E un saludo si interactúas con algunha woman's planner non vou dicir dun fan, porque a verdade que fai tempo que non as escoito e quedaría un pouco hipócrita, pero un saludo que son boa xente. Eloi desde Maniños, son as 12 e pico, chego un pouco tarde, casi non chego para nada, pero bueno, a ver que ambiente hai, sobre todo para pensar para pensar asistencia máis profesional para outras ocasións, estilo isto que hai en Carballo, que xa me olvidei o nombre. E nada, polo menos ver a entrega de premios aquí do día e a ver que se conta. O Carballo Interplay, o que non me salía. Eloi outra vez aquí desde Maniños. Cheguei así tarde para unha das sesións que basicamente o que cheguei foi un homenaje aquí a un home que levaba 40 anos traballando aquí na radio de Fene, e tamén pois ten un podcast producido da radio de Fene, no? Pero bueno, esa era outra sesión. A que cheguei completa foi a sesión de o podcast e a radio local. Estou bastante interesante, así un pouco en xeral, aínda que soubo a pouco, porque trataron así, era difícil, pero bueno, trataron así varios temas. Un pouco por unha parte as sinergias entre a radio local e os podcasts, esa separación entre os jóvenes, como acercar a radio aos jóvenes, un pouco a dificultade de facer esas cousas, non? Sorprendeume, realmente trouxeron un par de mulleres que levan un podcast que den pinta de ser como o noso, un pouco entretenimento, dúas amigas falando de cousas, pero leva solamente 5 episodios, pero están en Radio Estrada, non? Entón falaban un pouco de como funcionaba esa sinergia, non? De cara a publicitar e todo eso. Eu botei en falta esa parte de decir, a radio local é para temas locales, como podría haber podcast de nicho local, porque por outra parte sempre tamén en medio tocaron o tema sin chegar a profundizar de que se non tes un nicho é imposible competir cos grandes, o da radio generalista e os podcast de moitos seguidores e todo eso. E que é un pouco un resumen e bueno, o malo que a realidade é que eu non vexo oco co nosa tendencia en ningún tipo de radio. Non teño pinta de que vai a ser o futuro para nada original. Tal como vos dicía, fixeron aquí un programa Vegenials, puro humor. Estuveron relativamente entretenidos. Eu non os teño escoitado, pero bueno, son xente graciosa. Creo que se atropellaban un pouco, claro, sen edición, pois, que vou decir eu.
Por certo, trataron un dos temas así humorísticos e se decían moléstavos algo así, que se fagan así un pouco nos podcasts, algún ruido ou esas cousas, e, bueno, bromearon así co ASMR, e, por suposto, pequeno guiño para unha das nosas ointes, por suposto, a min o que me molestan son as toses e a falta de calidad de edición en xente profesional. Eu non conocía tampouco os Millennials eses. En canto a sinerxia entre podcast e radio local, pois podo dicir que está en sentido que dices que teñen hueco os que son podcast moito de nicho local que falan de temas que afectan concretamente á zona que cubre a radio local, pero tamén teñen hueco podcast que son específicos dun nicho, dunha zona en concreto do conocimiento, digamos, que son, por exemplo, un dos podcasts máis veteranos e máis escoitados en castellano. Bueno, máis escoitados non, pero máis veteranos, sí. Podemos dicir que é Coffee Break. Coffee Break empezou emitíndose tamén en radio local, además, na radio de La Laguna, se non recordo mal, unha radio dunha cidade universitaria canaria. E a partir de aí foi sindicando a súa emisión en máis radios de distintos, incluso ahora emiten o programa en radios de distintos países, incluso creo que salen en algunha radio de Latinoamérica. Además, fan un formato que a tertulia esténdese o tempo necesario, pero a primeira hora é o que se emite en radio e o resto hai que escoitalo ao podcast. Entonces, foi unha forma bastante orgánica de traer a xente interesada no tema que eran escoitantes de radio, de ir traelos ao mundo do podcast. Teñen unha base non moi grande, pero unha base fiel de escoitantes en base a iso, a que señan un podcast moi centrado nun tema de actualidade científica neste caso, e que se deu a conocer nas radios locales e foi medrando. En canto a temas, podcast conversacionales de xente amateur e que non trata ningún tema en concreto, que salta dun lado a outro, que é moi meta, que eu ese formato que é onde encaixamos nós, eu ese sí que creo que é puramente animal de internet que non se pode trasladar a unha radio local. Nin tería sentido, porque aparte non facemos nada localista, digamos. Eu creo que o máis localista que debimos de facer foi cando Eloi nos falou das árbores senlleiras de Galicia, temas así, pero sempre intentamos tratar, bueno, sempre intentamos, non, moitas veces ou falamos de nosotros mesmos ou falamos de cosas que vimos, cosas que nos gustaron, cosas que escoitamos, etcétera, etcétera. Non, vamos, quer decir, meternos na radio a estas alturas nin encaixamos, nin é o que queremos, nin é, quer decir, nin siquiera facemos especial esforzo en difundir que existimos. Así que non sei en como encaixaría o de intentar meternos nunha radio. Despois vos mandar unha lista dos premiados, pero, bueno, direi que contareivos que, bueno, falei ali, desvirtualicei, como se suele decir, algúns dos compañeiros de Podgalego, e entre os cales Iago Gordillo, de Recuncho Gamer, e dúas das Womansplainers,
que direi que foron todos moi majos tamén. E tamén outro que non me acordo o nombre, do exército Meque Meque, pero bueno, despois de dicir os nomes cos premios, porque algún destes levaron premios. E nada, a verdad, de momento, deixo que moi majos estos que mencionei, e bueno, a xente en general, pero bueno, estuve ali 10 minutos, tampouco moito máis, eso foi o que socialicei. Para o próximo evento temos que facer tarxetas de visita de nada original. Mira, que casualidade. Eu a Iago Gordillo conocino fai 20 anos ou así, era amigo dunha amiga miña, cando estábamos facendo a carreira. Conocino, quero decir, tuve un día de festa con él, non volvín falar con él nunca, pero sí que é verdad que me quedei con o nombre, porque despois daquela eu creo que estaba traballando en Quack FM, despois entrou a traballar na SER, e despois fixo o podcast do Recurso Gamer, entón sempre me quedei coa referencia dele de decir, mira Guito, ao final ainda estuvo facendo o que sei, seguiu dedicándose a eso e tal, pero que tampouco se acordara de mí ni nada. Pero bueno, eso, casualmente a él xa o conocía. Paso a comentar os premiados no festival de podcast de Fene Maniños. Vou a iso. Apuntei, espero non haxa ningún error, apuntei el indirecto, e mellor guión para Estrelados na Estratosfera. É verdad que non os conocía, de feito onte cando os mirei non me salían, non os poden buscar no Podcast Addict, pero si están en podcast. Mellor produción, fora de mapa, pois bueno, por suposto, creo que seguramente estamos todos moi de acordo que merecía e máis cousas. Mellor diseño sonoro, Antropop, non conocía, pero bueno, a realidade é que o que salía a recoller o premio comentou que nin sequera sabía el que tiña un podcast, que ten un programa de radio, basicamente. A xente riu, pero non sei eu se me parece tanto para rir. Mellor host o señor de Galiportus, Germán Estevez, que é verdad que nunca escoitei, pero a verdad que deronme un pouco de ganas, tamén un programa de Radio Allariz, pero bueno, creo que activo aí en Podgalego, falou moi ben algunha das outras mesas, ou gustoume como dixo. Para recoller o premio, recordou que facía o aniversario do ditador, unha grande cita de Fraga mencionando a conexión entre Galicia e o que hoxe diríamos a lusofonía, que é un pouco do que vai o seu podcast, no? De historias entre Galicia e o norte de Portugal. Mellor podcast conversacional, A Caixa do Nostromo, que creo que falan de cine, andaban por ali, foron recoller o premio. Perdón, A Caixa, vou vos dicir ben, A Caixa Negra do Nostromo, correcto. Mais, mellor ficción sonora, Baixo a Luz Dormida, que despois tamén levou premios a mellor, creo que mellor voz ou mellor actuación, algo así. Mellor narrativo de non ficción, Orgullo Galego, creo que é ben conocido, Orgullo Galego, aínda pola súa presencia en redes, eu conozo, aínda que non lle fun escoitar o podcast. Mellor podcast de humor, o Exército Meque Meque, falei despois co compañeiro que foi recoller o premio, foi moi majo, creo que Carlos García Vieito, ainda que a verdade non falei co nome, pero é o que aparece aquí na lista dos podcasts, un rapaz ben majo, direi. Mellor podcast feito por mulleres, Fechadas no baño. Isto, a verdade, teño un pouco que dicir, porque a verdade que aínda non as escoitei, pero levan solo 5 episodios. Non sei, cóstame un pouco pensar, aparte levan 5 episodios e é realmente ben pouco tempo. Bueno, daremos unha oportunidade. Igual son moi graciosos, sabe? Mellor identidade visual, Cristais de Meraki, que non conocía, vexo a descripción aquí no programa, mulleres que máis forte opinan do pod galego. Claro, cáeme a dúda de se que opinan do pod galego ou son mulleres do pod galego que máis forte opinan. Escoitareinas solo para saber eso ou solo para ver se opinamos nosotros máis forte que elas.
sobre o pod galego. Premio legado, Radio Redondela, unha muller moi maja, que non recordo o nombre, foi recoller o premio, que falara ben nunha das mesas. Premio originalidade as Womansplainers. Eu, se vos digo a verdad, non sei hasta que punto fai tempo que non se escoito, creo que o fan moi ben, creo que xa temos falado de que fan un bon produto, e que o fan ben, pero non sei hasta que punto se a originalidade é o máis a salientar dese podcast. Eu terei que escoitar o de Fechadas no baño, pero pareceme moi raro que eu non acabase pensando que debían levar o premio ao mellor podcast feito por mulleres as Womansplainers, e as outras, pois non o sei. Despois, falando por ali con algún, bromeamos en como nada original con ese nome non podería ter optado a este premio, aínda que non sei hasta que punto somos bastante originales, incluso a pesar do noso nombre. E xa para final, premio a votación popular, repite no sentido que xa levaron premio, Estrelados na estratosfera. E iso foi a lista. Deixeime o que den apuntado de mellor voz, ou mellor actuación, non sei exactamente como era o título do premio, que tamén levou, como dixen baixo a luz dormida. Este podcast que tamén levou o de mellor ficción. Nada máis, aí quedan os premios. A ver se dou sacado este episodio pronto, ten unha certa actualidade. E nada, eu poñereime a escoitar estas cousas para revisitar estas opinións que vos deixo aquí. Mulleres que máis forte opinan do pod galego. Dicen é o lema de algo máis teño, dicen en todos os capítulos. Extrañan que yo plagiasen así tan vilmente as de Cristais de Meraki. O sea, chequea eso, Eloi, porque sona raro. Ben pillado, Rama, e teño a solución ao problema. Resulta que na web, estaba lendo da web do Festival de Podcast, no que a descripción que lle puxeron a Cristais de Meraki foi a mesma que lle puxeron ás Womansplainers, o sea, que alguén copiou e pegou e non se deu conta de quedou. Entonces, por xustiza e ben pillado, Rama, vou ler a descripción que fan Cristais de Meraki elas mesmas. Somos Marta e Ana e temos un podcast para falar con mulleres novas que fan cousas e das cousas que nós facemos. Entre risas e choros intentamos aprender algo máis sobre a saúde mental e o mundo caótico no que nos tocou vivir. A todo isto, como estades? Así que, ben pillado, Rama. Bueno, daremos unha oportunidade igualmente a ver que nos contan Marta e Ana. He visto, pois opinan máis forte as Womansplainers que nosotros, realmente.